de Sirio. A continuación, presentaránse unhas imaxes e leránse os textos en honor a eles. Pero antes, colocaránse unhas novas bandeiras no mapa, porque este ano hai tres compañeros novos, un con ano e outro con nova nacionalidade, ruso e estadounidense. Agora Valentín vai dicir unha frase no seu idioma e colocará a súa bandeira. E como outro compañeiro que non está, a igual colocará as súas bandeiras. No hay camino para la paz es el camino. No hay rumbo que te bache es el rumbo. La paz comienza con una sonrisa, bache anchepe con un zoom. Todos quieren la paz y para asegurarlo fabrican más armas que nunca. Todos por bache, chicas, Sofín Siguro fabricamos armas, pero por la venir no hay poder. La paz no se puede mantener por la guerra, solo se puede conseguir por la comprensión. Bacha no se puede mentir, converse, no se puede continuar comprender. Nuestro regalo más grande es el trono de la paz. La paz no escucha nada y es el trono de la paz. Acto seguido van a interpretar la canción Imani, de John Lennon. Pero tuvimos unos problemas, entonces no se van a poder ver as fotos, pero colgaránse na página web. As miñas palabras como un recetero acompañarán as vosas armas no concerto máis maravilloso que xa te algún interpretou ao recuperar a memoria do pasado. O rostro da niñez a cargo da casa familiar, que agora conquistamos unha terra incendiada cada día na procura da paz. Lío Braxe. Agora vives nunha nube feita de desolación e tristura, e que florecen os teus sonhos semellantes a varas ou pasaros, a melodía. Caminarás entre as ruínas e verán unha patria definitiva e inteira. Entón, a mencer el golpe, picarán os ollos de todos os negros. Os serán, recordarán os mortos, e a esperanza acenderá as estrelas cada noite. Sabe que non hai refugio nos campos de refugiados. Sabe que a noite pode ser longa e de pedra. Sabe que o mundo segue sen ter uso de razón. Pero a esperanza nunca se deixará vencer. Nunca os verdugos poderán ocupar o territorio da razón. Haberá miles de mortos, pero ningún derrotado. E así estábamos cando estalou a guerra. Desde os primeiros instantes, os berros da Ampulla foron tan doridos, tan bárbara matanza, tan cheo de horror,
vimos como na zona das trincheiras ficaban atuados os sueños do internacionalismo de paz, Bovillas. Esta é a bandeira LGTB, representada en forma de arco da bella. O arco pretendemos representar o Día da Paz.